Informo vos xa de que unha das emendas introducidas á proposta do Bloque Nacionalista Galego contempla beneficios fiscais para as empresas que desenvolvan labores de mecenazgo e patrocinio do Xacobeo do ano 2010. Isto vai ter repercusión tanto no vindeiro exercicio orzamentario o do ano 2009 como tamén no exercicio orzamentario do ano 2010, dado que vai ter un período de vixencia de 2 anos e, polo tanto, isto vai ter tamén unha repercusión económica. Decirvos que a través da presentación de 60 emendas consensuadas co Partido Socialista a nivel de Estado vai producirse un incremento no investimento en Galiza a respeito da previsión inicial no proxecto de orzamentos remitido polo Goberno á Cámara de 125.050.000 euros. Pero a hora de que valoredes esta cifra, 125.050.000 euros, tedo en conta que estamos a falar do que é investimento territorial en Galiza propiamente dito. O marxe desta cantidade hai outros acordos que van ter tamén unha significación económica para o noso país. Un Partido Popular que critica agora uns orzamentos que, no mellor dos casos para o Partido Popular, incrementan en máis do doble o investimento que se contemplaba para Galiza nos mellores orzamentos para Galiza do período andar. Obxectivamente, estes orzamentos, despois das melloras introducidas polo Bloque Nacionalista Galego, no que atinxe o investimento que se contempla para Galiza, son os mellores orzamentos da historia para o noso país. Non só nos aspectos cuantitativos, senón tamén nos aspectos cualitativos, na distribución do investimento que se contempla. O que é evidente, despois de todo este proceso, é que para o Partido Popular a crise non é un problema, ve a crise como unha oportunidade de medrar electoralmente, pero o Partido Popular non se aplica coa responsabilidade que hai que ter en períodos de crise.